Van alá máis de 7 meses dende que se aprobara en pleno por unanimidade de todos os grupos con representación municipal a realización dun estudo económico sobre o mellor modelo de xestión para o aparcamento Xuiz Falcone. Tempo máis que suficiente, segundo a Marea, para que o executivo local que preside Santiago Freire tivera presentado xa as conclusións do mesmo. O que tememos é que ese estudo non este feito e, polo tanto, se incumpran sistemáticamente os acordos plenarios que toma a Corporación de Noia, que é o máximo órgano de organización do Concello. Dende a formación fan alusión tamén a que existen unhas 2000 sinaturas de veciños que teñen solicitado un cambio no modelo de explotación, que segundo eles está fracasado e que non corresponde cun aproveitamento útil do espazo. Para a Marea, este tipo de infraestructuras municipais non poden ser privatizadas, evidenciando que o goberno local non dispón dunha alternativa a este modelo, na que se lle dea unha maior utilidade a un espazo que custou preto dos 2 millóns de euros. Entendemos que un aparcadoiro que está agora mesmo, como podedes observar aquí detrás, pois con un déficit de aparcamento total, hai unha media de 20 vehículos ao longo de todo o día aparcados, de 88 prazas que hai disponibles neste aparcadoiro. Nós entendemos que unha obra de 2 millóns de euros ten que ofrecer un servizo á cidadanía. Entendemos que o aparcadoiro debe ser gratuito, pero o que se encargou o pleno foi distintas alternativas á xestión do aparcadoiro. Nós o que nos tememos é que o Partido Popular non quere que este aparcadoiro sexa público, prefere privatizar sistemáticamente esta cuestión e, polo tanto, temos como alternativa pois a proposta da Marea, é dicir, que este aparcadoiro volva a ser público ou, cando menos, se regule con un estacionamento horario limitado para que poida abastecer ao comercio e as distintas entidades administrativas da vila.